Saúdos, que tal como están? Enésimo retraso no proxecto da nova depuradora. O Goberno estatal pediu deixar a asinatura do convenio para EDAR ata setembro, cando estaba previsto que o acordo quedara asinado antes do verán. Unha nova que a oposición cualifica de nefasta, mentres que advirten do risco de perder os fondos europeos cos que se vai financiar tan importante infraestructura. Aquaes, o ente estatal que xestiona as infraestructuras hidráulicas, vende solicitar un retraso na asinatura do convenio da nova depuradora. O acordo estaba previsto que fora asinado antes do verán. Non entanto, non será ata setembro cando as partes, é dicir, Estado, Xunta e Concello, rubriquen o acordo. Unha nova que dende o goberno local agardan non afecte aos prazos de execución da infraestructura. O concelleiro Xanduro explicou que, mentres, estáse a realizar un importante estudo que permitirá saber, con máis precisión, a entrada de auga que ten a planta actual e a carga contaminante para dimensionar con exactitude a nova EDAR. Empezaron a traballar en colaboración, como sabedes, que temos conveniado co equipo de investigación de Juan Lema da Universidade de Santiago, o asesoramento neste campo, están traballando mutuamente, están ahora mesmo recabando datos reais da entrada de auga que ten a planta actual e máis a carga contaminante, que eso vai permitir dimensionar con bastante máis exactitude a depuradora do que estaba no anteproxecto, que se basou en estimacións. Sabedes que apareceron os petroglifos, bueno, hai unha serie de cambios aí que obriga a facer as cousas con xeito para ter a seguridade xurídica, a seguridade ambiental e a seguridade de que temos a mellor depuradora posible. A tranquilidade que amosaba hoxe o concelleiro de Compostela Berta queda lonxe da actitude da oposición e que este novo retraso, aseguran, pon en risco a consecución dos fondos europeos que financiarán a EDAR. A depuradora vaise facer, sí ou sí, porque é imprescindible. A diferencia é se se fai pagando a maior parte da depuradora desde Bruselas ou se se fai pagando escote todos os veciños e veciñas de Santiago durante moitísimos anos a través dunha concesión. É aí onde está o problema. E é aí o que se está xogando. E non é precisamente pouco. Polo tanto, nós o que cremos é que, como temos dito en outras ocasións, en primeiro lugar, creo que o Goberno de Santiago algo debería ir espabilando. Particularmente mala noticia porque cada vez a espada de Damocles de que pode chegar un momento en que non existan fondos comunitarios para poder financiar a depuradora e, polo tanto, que teñan que pagar do seu peto os veciños e as veciñas de Santiago, estamos falando de prácticamente 40 millóns de euros, pois a verdade é que esa espada de Damocles cada vez está máis preto das nosas cabezas, non? Como veciños e veciñas de Santiago. Polo tanto, é unha malísima noticia. Unha vez se asine o convenio queda licitar as obras, redactar e poñer en marcha os traballos, uns trámites que poderían alongarse 2 anos. Dende Aquaes insisten en que a EDAR nova estará en funcionamento no 2023. Cambios importantes nos aparcamentos en superficie que dan servizo ao casco histórico. As 3 zonas xa habilitadas na Algalia, San Clemente e Costa Bella súmase agora García Sabel, onde vaise eliminar un dos carrís para sumar outras 23 prazas de estacionamento. Ademais, engádense novos aparcamentos para residentes. Co obxectivo de dar resposta ás demandas dos veciños da zona bella, o Concello vende reorganizar as zonas de aparcamento que dan servizo ao casco histórico. Deste xeito, a partir do 1 de xullo, crearase unha nova área de estacionamento na rúa García Sabel. Sabedes que ten 2 carrís de tráfico, 2 carrís de tráfico e de servicio que están absolutamente infrautilizados para o volumen de tráfico que ten. Entón, o que vamos facer é eliminar o carril da dereita en sentido subida, establecer unha zona de carga-descarga para dar servicio aos negocios de carretas, e calquera outra, evidentemente, que quera usalo, e habilitar 23 prazas que van a ser durante o día hora normal e durante a noite reservadas para residentes. A praza de San Clemente pasará a ser zona de aparcadoiro para residentes en horario nocturno. Deste xeito gañaránse outras 38 prazas. Outra das modificacións ten que ver ca rúa da Costa Bella, que na actualidade permite o aparcamento libre polo día e está reservada para residentes pola noite. A partir do 1 de xullo será zona de residentes ás 24 horas. Atendendo as peticións que nos fixeron e parecéndonos razonables, vámoslo converter en exclusivamente zona de aparcamento de residentes 24 horas. Aí son 33 plazas. En total, son 115 plazas de aparcamento que se lles ofrecen aos veciños do casco histórico para o seu uso.
Tamén haberá cambios na Praza da Algalia de Abaixo, que vai recuperar o antigo horario da zona hora, comezando ás 10 e non ás 8 da mañá. En relación aos horarios, tamén se vai atrasar o inicio do horario para residentes na rúa de Carlos Maside, para atender así as necesidades dos usuarios do Centro Sociocultural e do Pabillón Polideportivo. Achegámonos agora ata a USC porque os profesores Moulines, Vives Antón e Brown eran hoxe investidos como doutores honoris causa pola Universidade de Santiago. O acto tiña lugar no Salón Nobre do Pazo de Fonseca. O Salón Nobre do Pazo de Fonseca acollía hoxe o acto de investidura como doutores honoris causa pola Universidade de Santiago dos profesores Ulises Moulines, Tomás Vives Antón e Jael Alexandrovic Brown. O acto comezaba ca entrada no Salón Nobre da comitiva académica formada polo portador da vara, a Maza, os Roupóns, a secretaria xeral, os decanos das facultades e directores de centros superiores, o equipo reitoral e o reitor. Acto seguido entraban os padriños e os doutorandos, mentres soaba o Beni Creator interpretado polo coro. O doutorando Ulises Moulines era o primeiro en tomar a palabra. Durante o seu discurso aproveitaba para pôr de relevancia a súa gran vinculación ca Universidade de Santiago. Y no solo me siento honrado, sino también profundamente conmovido, por cuanto con la Universidad de Santiago de Compostela, y en especial con los miembros de la Facultad de Filosofía, desde hace muchos años me vinculan lazos entrañables, tanto desde un punto de vista profesional como también personal. Tras el foron tomando a palabra o seu padriño, o profesor José Luis Falguera, os profesores José Manuel Lorenzo, padriño de Vives Antón, e Carlos Pajares, padriño do doutorando Alexandrovic Brown. Tamén o resto dos investidos daban un discurso no que agradecían esta distinción, dixeron, dunha das universidades de maior prestixio de España. A Asociación Galega de Musicoterapia está a celebrar estes días xornada de portas abertas. A única entidade deste tipo que opera en España e con sede en Santiago quere dar a coñecer así o seu traballo en ámbitos como a sanidade ou a educación. Agamus, a Asociación Galega de Musicoterapia, naceu no 2003 en Santiago e é a única entidade deste tipo que existe en España. Co obxectivo de difundir o seu labor, iniciou o pasado 15 de maio unha campaña de portas abertas que remata o vindeiro día 15. Entre as actividades que se desenvolveron e que aínda están por celebrarse, cabe salientar varias charlas impartidas por expertos de diferentes ámbitos sobre a incidencia da musicoterapia no desenvolvemento cognitivo ou na recuperación de enfermidades neurolóxicas. As xornadas de portas abertas rematarán con dúas conferencias. O día 14 ca psiquiatra Mercedes Fernández e o día 15 ca doutora Susana Arias, neuróloga do CHUS. Estas charlas celebraránse na Sala Mozart do Auditorio de Galicia. Un ano máis e xa van 25 chega ao campus peleteiro adicado ao baloncesto. A cita será do 26 ao 30 deste mes de xuño e conta con 200 prazas para nenos de 7 a 15 anos. Como é habitual, contará con importantes visitas. De momento está confirmada a de Fernando Romai. A finais de mes, entre os días 26 e 30, celébrase unha nova edición do Campus Peleteiro que foi presentada no Corte Inglés. Non é unha edición calquera porque a cita cumpre 25 anos ofrecendo esta actividade arredor do baloncesto, o deporte rei do centro, que ademais ten un convenio co Obradoiro. Estamos con 28 equipos, que es una barbaridad para un colegio y un centro como Santiago. 28 equipos son más de 300 niños, niñas que están federados. Y el convenio pues hace que nuestros mejores jugadores también vayan en la edad junior al Obradoiro. O campus, que se realizará nas instalacións do Colexio Peleteiro en Montouto, vai dirixido a nenos e nenas de 7 a 16 anos e conta con 200 prazas. Y esperamos que este campus, una vez más, vuelva a tener lista de espera. Vamos en el camino, porque ya hay un número de inscripciones muy importantes y tendremos que cerrar con las 200 plazas que nos marcamos porque no queremos masificar en exceso y realmente para conseguir el objetivo de los 200 niños y niñas no falta mucho. Y por supuesto resaltar el carácter abierto. Nosotros es un campus abierto a todos los niños de Santiago y de alrededores. Como sempre, non faltarán as visitas especiais. Está pendente de confirmarse a presenza do xogador Juan Carlos Navarro e si estará un clásico, Fernando Romai. Ademais, a organización quere contar con Rodrigo Gómez, xogador que xa debutou co Obradoiro, e coa xogadora compostelá que triunfa en Estados Unidos, Blanca Millán.
As raíces na pedra é o nome do ciclo organizado polos grupos folclóricos Cantigas e Agarimos, Ultreia, Brincadeira e Colexiata de Sar. Deixará na cidade un programa de 4 xornadas, unha por cada estación do ano, ca que queren difundir a nosa cultura e lograr a participación da xente. Difundir a nosa cultura tradicional e ensinarlle a xente os diferentes ritmos bailables do noso país. Ese é o obxectivo co que nace o ciclo As Raíces na Pedra, un programa formado por 4 xornadas, unha por estación, na que se celebrará un obradoiro temático e unha actuación posterior. A iniciativa nace da man dos grupos Cantigas e Agarimos, Ultreia, Brincadeira e Colexiata de Sar. Este último é encargado de levar a cabo a primeira xornada, que terá lugar este domingo en Praterías e servirá para iniciarse no mundo da muiñeira. Temos un obradoiro de muiñeira, vale, no que tentaremos, bueno, pues no tempo co que contamos, que será aproximadamente 1 hora e media, máis ou menos, bueno, pues ensinar eses puntos e pasos básicos e explicar un pouco en que consisten os bailes das muiñeiras, a súa orixe, que tipos de ritmos de muiñeira podemos atopar. E que o obxectivo principal deste ciclo é lograr a participación da xente. Pero unha cousa que si tiñamos clara era que aquí en Compostela a nosa participación sempre se limitou, pois digamos, ás festas da Ascensión e ás xornadas a facer unha actuación de espectáculo nosa do grupo e que a xente simplemente se sentara a mirarnos. E o que tiñamos claro é que queríamos que a xente participase e dai sale a idea de mesturar os obradoiros cunha actuación. As seguintes xornadas do ciclo terán lugar o 1 de setembro, o 12 de outubro e o 26 de decembro. Toca repasar a predición do tempo para os vindeiros 3 días. A información completa chega no la Meteo Galicia. Pro venres agárdanse ceos con nubes altas en xeral, estando máis anubrados canto máis ao oeste da comunidade. As temperaturas permanecerán sen cambios significativos e os ventos soprarán do sudoeste, moderados no litoral e frouxos no interior. O sábado agárdase unha xornada de intervalos anubrados na metade oeste e ceos máis despexados nas provincias de Lugo e Ourense. As temperaturas mínimas irán en lixeiro descenso, mentres que as máximas ascenderán entre lixeira e moderadamente. Os ventos soprarán frouxos de compoñente oeste. No domingo agárdanse ceos pouco anubrados ou despexados no interior, con máis nubes no litoral, sobre todo no norte da comunidade. As temperaturas continuarán sen cambios, aínda que as máximas irán en lixeiro descenso no terzo norte. Os ventos soprarán de compoñente norte. O venres en Santiago teremos ceos con nubes e claros durante toda a xornada. As temperaturas irán dende os 11 graus de mínima aos 22 de máxima e os ventos soprarán do sudoeste febles. Para o sábado agárdanse de novo ceos con nubes e claros que quedarán anubrados pola tarde. As temperaturas máximas ascenderán ata os 26 graus e os ventos soprarán de compoñente sur. No domingo seguiremos tendo ceos con nubes, as temperaturas non sufrirán cambios significativos e os ventos soprarán de compoñente norte. Antes de despedirnos, repasamos algunhas actividades interesantes que se desenvolven na cidade na nosa axenda cultural.
Just splash my face with a ray of sun. Pick me up there, I'll be on with a bit of hope. Ata aquí o noso repaso pola actualidade da xornada en Santiago. Agora toca tempo de entrevistas co Preguntoiro. Hoxe Silvia Castiñeiras recibe a Antonio Guerrero, vicepresidente da Asociación Española contra o Cancro en Santiago. Nos volvemos mañá, que pasen unha feliz xornada.